A Semana Galega de Filosofía acada xa a súa 41ª edición e faino situando de novo a Pontevedra no mapa mundial do pensamento. Vaise celebrar entre o 21 e 25 de abril, centrándose no nihilismo actual da sociedade, denunciando un estado de ánimo social e individual de falta de valores, desesperanza e desacougo. Facémolo co ánimo de denuncialo, non? E tamén de combatilo, é dicir, non vimos aquí para apoiar este nihilismo, non? Esta falta de valores, esta falta de sentido, esta falta de verdade, e tamén esta falta de confianza na política, non? Sino que o que queremos é, como digo, combatilo. O nihilismo considera que ao final todo se reduce a nada e que, polo tanto, nada ten sentido. A cuestión política tamén vai estar presente. Por exemplo, da man da pensadora brasileira Marcia Tiburi, autora de Como dialogar con fascista, que falará sobre o ridículo político. Tamén se achegará á cidade o arxentino Néstor Cojan. É un profesor de filosofía da Universidade de Buenos Aires, é dicir, que ven dende Argentina, e vai nos falar do nihilismo, metafísicas, post e dialéctica histórica, é dicir, vai nos falar da situación política percibida dende Latinoamérica. En total, pola Semana Galega de Filosofía pasarán unha quincena de relatores chegados de distintos puntos do planeta. Un encontro ambicioso que sitúa a Pontevedra como unha gran referencia do pensamento e a crítica. Creo que é algo moi importante, algo a salientar, non? Que esta cidade teña este evento, que é raro. De feito, cando veñen aquí os filósofos e as filósofas de outras partes do Estado e tamén de fora, pois moitos non dan crédito, non? Sobre a existencia deste evento, porque ademais é un evento singular e diferente porque non se cinse simplemente o académico. Un evento que é ben avalado pola súa longa traxectoria, con máis de 4 décadas de traballo e resposta social ás súas costas. Son moitos anos poñendo a Pontevedra no mapa da filosofía mundial, porque obviamente veñen relatores de todos os países do mundo, de altísima cualidade, en fin, xente cunha proxección en filosofía internacional. Unhas xornadas presenciais todas no teatro principal e pensadas como un evento popular, aberto a todo o mundo. Insistir nesa presencialidade porque levamos 41 anos e unha parte moi importante da Semana Galega de Filosofía é precisamente o debate cas persoas que veñen a compartir con nós as ideas. A programación estructúrase en mañás cunha fonda carga filosófica, en tardes con Galicia como protagonista e, por último, as noites pensadas para un público xeral e cun componente máis didáctico.